Os bancos da serie Intramuros forman parte dun proxecto máis amplo, unha iniciativa posta en marcha dentro do Concello de Noia e tiñan como obxectivo dotar ao casco histórico de Noia dun equipamento público identitario. Un dos condicionantes máis grandes que supoñía era intervir nun lugar de reducidas dimensións e cun urbanismo caprichoso e moi sinuoso, non? Entón, iso, pola nosa parte, traduceuse nun conxunto de pezas que teñen unha componente modular que nos permite adaptarnos a esa distribución de espazos. Unha das exixencias do prego de condicións era que as pezas foran concebidas e producidas por profesionais do entorno. Iso tiña unha finalidade de dinamizar a economía local. Esta forma de traballar con profesionais das proximidades supón un proceso basicamente de creación e de transmisión de información, aproveitando as sinerxias que se dan neste proceso no cal nós un pouco generamos información técnica e de alguma forma tamén recollemos e aproveitámonos dese oficio e desa profesionalidade que teñen estes profesionais xa de tan dilatada traxectoria. O feito de elixir a pedra e a madeira un pouco ven de extrapolar os materiais que predominan na arquitectura tradicional e máis pola necesidade de desenvolver unha solución na que non houbera que anclar ao chan, que solamente a base efectuara, exercera de zapata, que funcionara por gravidade, sen ter que anclar ao chan. En canto a aspectos de uso, o feito de traballar con formas asimétricas danos a posibilidade de que a xente se sitúe en diferentes posicións, creando diferentes ángulos de interrelación entre os usuarios. Era o feito de xenerar formas asimétricas que de alguna forma dialogan ca arquitectura tradicional que ali predomina. Entón, así conseguimos un aspecto inacabado, parece máis que forma parte dun proceso que continúa, que está en constante cambio, e dese xeito establecemos un diálogo, unha conexión con esa arquitectura.